Son múltiples os abusos a que se ven sometidos os veciños. Santa María de Xove, parroquia afectada pola repoblación forestal, viu como seus montes se convertiron en plantacións de eucaliptos. Isto antes era un pastizado moi importante para nosotros. Isto leváronlo. A nosotros meteronos completamente nunha miseria. Meteron un callejón sin salida, que aquí tuveron que migrar moita xente. Tuvo que escapar daqui a consecuencia desta invasión que nos fixeron. Entonces, claro, aquí había cabezas de ganado vacuno, el anara, cabrío, moi abundante. Había miles de cabezas. E nosotros tuvemos que desfacernos delas porque nos cerraron todo isto. E nosotros casi non podemos valernos. Plantaron os eucaliptos encima dos manantiales. E aquí secou a agua toda redonda, que agora están as beijas secas están pagando contribución por regadías e non son. Así que, polo tanto, esta é unha invasión que debe desaparecer. Este monte é de nosotros. E nosotros facemos a reclamación que iso ten que vir a nosotros. Co rabaño había 3 rabaños. En Santa María de Xeve. No lugar de Fontar, no lugar de Fontáns. E ia co rabaño. Eu tocaba o corno, había 3 rabaños no lugar. Había cravas e ovelhas, eu chamei así, porque cravas e ovelhas é toda a misericórdia. Eu viña co rabaño e xuntábamos aquí todos. Os 3 rabaños xuntábamos aquí nesta pleada. Aquí non había eucalipto, non había nada. Aquí non había nada. Todo era isto, todo rellaño, todo, sin nada. E xuntábamos aquí todos. E se entraba despois se cerrano, se me entraba unha ovelha no cierro, pois eu tiña que agarrar e pagar, sabes, pagar tiven que pagar 5.000 pesetas, que non fui o mismo, tiven que pagar 5.000 pesetas. E despois, como lle chaman, e a pia arriba, e a pia aquí, e o guardia, e a tunda, nós eu tiven que fuxir, eu que sei para onde tiven que fuxir. Tive que fuxir unha lejos de desviada e deixar claras as ovelhas, ao rabaño, vá. E como a min todos, porque cando viñamos, éramos pequenas, que agora xa son velha, claro. Cando viñáramos éramos unhas chavalas pequenas. E despois, o rabaño, despois agora, cerrando isto, agora quedamos sin nada, sin alcoholitos, sin nada, todo. Nós tamén temos unhas fincas, que dixan estes, que temos unhas fincas, que eran regadías de aquí. Agora quedamos sin regalar nada. É unha finca que ainda é de 10 ferrados de sembradura. É non, de 10 ferrados de sembradura. Non podemos regar nada. Nadita. E así quedamos sin aguas, que quedamos sin monte, e quedamos sin todo. E sin ovelhas, que nós tiñamos un milhares delas, e tivémolas que vender todas. Porque non as fixeron vender, porque non tiñamos onde as meter. Onde, como ele chama, onde as botar para o monte. Que despois tivémolas que vender todas. Non. Tiñamos máis de 50 ovelhas. É como a nós todos. Antigamente este monte era todo, claro, campo. Pastorizado que había para o pueblo de aquí. Sostener los animales que tienen, tanto en lanar como en vacuno. Que había muchas cabezas. Pero lo cerraron y tuvimos que deshacernos los animales. Que non habían de telos, e outros pa aquí multábanos, e maltrataban o pueblo. Hasta incluso ainda non nos deixaban apañar os trungos, o toxo. Eso foi verdad. E ainda se botou uns anos. E despois ainda viño a guardia, se pescaba un piniño cortado no medio e non nos multaba por riba. No toxo, que ainda viñan cacheando. Eu, claro, o de atrás non o recordo, pero eu o que recordo agora actual é de que de aquí quitaron moitos centos de millóns de pesetas do valor da madeira, dos cuales aquí non se invertiu nada na parroquia. E ainda por encima, para colmo, deixanos os montes totalmente intransitables, inservibles, porque como podemos ver, aquí arriba que están cortando na madeira, pois queda a rama toda tirada. Queda totalmente intransitable, o sea, non nace esquilme, non nace pasto, non nace nada. E por outra parte, nós queremos que os montes volvan á parroquia de Santa María de Xeve, o sea, volvan aos veciños da parroquia de Santa María de Xeve, como foron naquele entonces, para que a produción do monte se invirta na parroquia. Porque todo o que, os cuartos que quitaron da madeira, aquí non se invirtiu nada. Entón os montes volven aos veciños outra vez. Os veciños pensan volver a comprar ganado vacuno para a riqueza da parroquia, non?